Máis temas, máis asuntos, máis protagonistas nesta mañá. Pois mira, a esta hora sempre un placer vou amosar a xente que nos sigue nas redes sociais, a xente que sigue a radio que se ve. Las malas ideas, ou que mesmo as malas ideas, está en galego en castelán. Penso que foi ela que traduciu tamén a historia. Agora yo falamos María Solar, rostro coñecido da nosa televisión pública e tamén, pois, picheleira, xornalista e escritora. E agora ven a presentar de que vai isto, de las malas ideas, as malas ideas. María, moi bo día. Que tal? Moi bons días. Como estamos? Pois moi ben, xa de malas ideas, ¿no? Moi contenta, moi contenta. Sí. É que está dando bo resultado nos primeiros días. Cando saiu realmente? Pois saiu nada aí, pois debe haber como un mes, unha cousa así. Un mes. Claro, son os principios, pero cando o principio funciona, sabes, a cousa arrastra. Os libros van moi boca a boca, pero tamén teñen que tirar o principio. Se ves que non tira o principio... a lectura que faz. Se o principio funciona... Sí, logo os mercados son moi distintos, sabes, en Galicia ten máis percorrido, e fora é cruel e voraz, ou seja, ou funcionas, ou en 3 meses vas para a estantería e saes da mesa, non? Ou moi ben, ou fatal, non hai termo medio. Entón hai que espabilar. Bueno, ponga aquí atrás, así, ao principio da sinopsis e demais, unha novela sobre o que gardamos, o que herdamos e o que un día decide estoupar, algo así, a traducción en galego. Isto vai de Ferrol, vai dunha historia de Elías. Sí. Isto definen como tráxico por un lado, comedia por outro. Sí. Bueno, é isto. Sí, é un libro que fala, a grosso modo, do éxito, da xente que dá toda a vida por traballar, porque hai un momento que eu creo que todos nos volcamos no traballo, que tamén tens que volcarte, non? Estamos niso. Aí está, Elías ten 50 anos, está no cumio, saiu de Ferrol para Madrid, é un produtor de series, director de produción de series, sí. Bestial, famoso, está nas mellores. Se unha serie necesita unha libreta, depende do seu departamento. Se necesita un helicóptero tamén, e se necesita un famoso tamén, ou seja, un director de produción no seu departamento está toda a produción. A todos os niveis. Aí, día e noite, non? Sí. E todos os días. Son os primeiros e os últimos en chegar a unha serie. E, contraposto a él, pois hai unha serie de persoas maiores que están moi fartos, que xa non traballan, que parece que xa non foron nada no planeta, que nin a familia nin a sociedade lle responde, moi cabreados, e hai unha bomba de por medio. Entón, o libro vai diso. Ni máis ni menos. Claro, que estive vendo un pouco, vendo a ver entrevistas que fixeches, eso, as persoas maiores en si mesmo. Sí. Que é un tema importante, relevante. Dis nun titular que cada vez vivimos máis afastados do que son os maiores en si mesmo, sí. Pero do que saben, o sea, da sabiduría dos nosos maiores. Tamén en Galicia pasa iso, porque mira que en Galicia... Sí. A cultura que temos pasa moito por escoitar, sí. Os nosos ancestros, non? Unha parte da cultura. Sí, nós teñamos unha cultura de louvar, non? Na que pesaban moitos... Matriarcal, escoitar os maiores. Pesaban moito, estaban na casa, pero o mundo mudou moito, non? Hai unha globalización e hai unhas presas, Álvaro. Temos unha presa na vida, non? Andamos correndo para todas partes, temos moito que facer no día. Entón, eu creo que os maiores resíntense nesos, non? Eu teño unha nai que o día do libro fixo 97 anos. 97. Viviu soa ata os 93, non? 97. Ollo, aí está a miña nai. Pero chega un momento que eu que falo, agora estamos os fillos da miña idade un pouco nese momento, non? Chega un momento no que ti te convirtes un pouco na nai de túa nai, porque tes que tomar algunhas decisións. Cando eu tomei a decisión con meu irmán de entrar nunha residencia, de que ela fose unha residencia, sí. É moi duro. Moi duro, falo porque pensas que é o mellor para ela. Está moi ben ali, está moi contenta, afíxose moi ben, ten con quen falar da súa quinta, non? Pero son decisións que ti tomas por ela e tamén por ti, porque ti tes un problema na túa vida. O sea, os maiores créanche unha serie de cuidados que tes que dar, unhas culpas, non? O libro analiza tamén un pouco todo isto, de que resolvemos e como resolvemos. Unha das cousas que me contaba outro día un amigo, decíame que meus pais, que miña nai estáme mentindo a hora da hixiene, de ducharse, de bañarse. Eu digo, espera pola chica, non? Claro, por qué? Porque
ceder niso, que alguén teña que lavarte, é durísimo. Ti falo por ela, tamén por ti, porque tes que solucionar. Pero, ollo, a quen lle toca vivir iso, o sea, é un proceso de renuncia a ser vello. E penso que a sociedade, inda que damos os cuidados, non estamos dando o acompañamento da familia, bueno, pois niso, nese proceso que tes que vivir de renunciar a ser quen eras, non? Claro, nunca escribín nada na miña vida, nada relevante, ni moito menos unha novela, bueno, ti non é a primeira, ni moito menos, literatura infantil, juvenil, para adultos. Sí. Cantas leva? Esta é a número? Pois mira, non sei, debo de levar 14, 15, 18 en total, pero de adultos son 3. Sí, adulto 3? De adultos sí, 3. máis na literatura infantil, juvenil, sí, un pouco de todo, bueno, fixe, ¿no? Depois falamos de diferencias sí. e de similitude, pero 3 para adultos. Como nace isto? Nace... Isto nace de dous lugares. Dun lugar que este experiencia miña como filla, ¿sí? Dunha persoa maior. Xa hai biografía de no, sentimento. Non hai biografía, en absoluto. No. Pero sí hai querer contar algo. Entón, por unha parte, querer falar dos maiores que están cabreaos, porque cada vez perden máis Merceditas, que é un personaxe de aí, unha muller que ten un cabreo tremendo, que se enfada ata cando lle morren os amigos, sabes? Como se puidesen ter feito algo. Sí. Merceditas é unha muller moi lonxeva, moi rebelde, pero Mercedita síntese mellor cos homes da súa quinta que coas mulleres que ela dille que están domesticadas, non? Pola súa idade e polo seu momento social. E ela di que pena que a rebeldía masculina e a longevidade feminina, porque lle están morrendo da cuadrilla dela, non? Entón, por unha banda, quería falar dos maiores dende ese punto de vista. E por outra banda, quería falar do éxito e do audiovisual, non? Eu pertenzo... Que tamén te toca. Sí, eu pertenzo ao audiovisual na tele, pero pois o meu home do audiovisual nas series, precisamente. Entón, apetecíame moito falar que nesa xente que fai as series que tanto consumimos, non? E que todo tan glamuroso e bonito, son uns equipos cuns traballos durísimos, sempre nómadas, que lle afectan a familia, nas relacións persoais, en ter ou non fillos, en darse o traballo. E apetecíame falar desas dúas cousas e mesturalas e un pouco contrapoñelas, non? Que foi da vida de María Solar dende que escribiu a primeira frase ata a última? Canto tempo transcurriu? Como faz? O proceso creativo como é? Mira, este libro... 8 horas ao día? No, ti sabes que traballo 1 millón de horas ao día. Claro, eu traballo na Televisión de Galicia, non levo o zigzag. Claro. Todos os programas do Zigzag e tamén todos os do Diario Cultural levo os contidos de cultura da radio e da tele e presento entón tes moito traballo, non? Dentro e fora, porque despois vas a ver estreas de películas, a non sei que, a un montón... Agora saes daqui para unha desas. Pois eso, un traballo que está dentro e fora, non? Pero cando teño unha idea na cabeza, esta idea naceu en Ferrol, porque a miña parella estaba ali grabando unha serie. Vale. Foi en 2 temporadas de Rapa. Ah, sí. Entón, pois, ele é o director de fotografía de Rapa. Tiñamos un pisiño que lle puxera a produtora ali e eu ia e viña, non? Todo o que podía. Non? Vale. Outras veces está en Madrid, outras veces está en Málaga. Pero tocou Ferrol. Entón, estando ali nunha cidade tan bonita, non? Que a xente de Ferrol marcha tanto, pois a min prestábame que Elías fose dali e prestábame poñer en Ferrol unha serie. O sea, reivindicas incluso Ferrol, que moitas veces entre as 7 cidades acaba sendo a mal parada en moitas veces. É certo, e eu decía, sabes que Javier Cámara namorou terriblemente de Ferrol e falaba sempre dela, non? Pois el falaba dela e eu fixe unha novela. O sea, pasa todo ali, e a bomba está en Ferrol, a bomba que hai neste libro. Entón, creo que bueno, que me prestaba e que ademais, mira, estamos sempre tipos parece que as cousas teñen que pasar nun lugar grande para que sexan internacionais. Non, o sea, a vida, os sentimentos, ese maior, ese fillo que chegou ao éxito e que volve porque lle morro o pai e xa topa coa cuadrilla do pai, non? Con estos que lle teñen unha bomba no fallao. Pasa en Ferrol e é absolutamente creíble, non? Eu creo que está ben reivindicar. Ben. Claro, creador de series por un lado, escritora por outro. Isto sí que é unha bomba tamén. Isto pode cadrar algo así? Sí, mira, empeza o libro, na primeira páxina, conta que este produtor, no momento de máximo éxito, o seu equipo paralle unha produción porque se poñen en folga por uns váteres químicos, non? Entón, a min isto non se me tería ocurrido se na casa non tivese a quenteño. Claro, porque de repente descubres...
que xa che preguntaron por ela, realmente. Porque... Sí, realmente ti descubres que, oye, os equipos que están por aí fora rodando teñen toda unha infraestructura, entre ela de váteres, non? Contábame un director de facer unha peli no deserto que non era Sirata, era outra, e ver pasar un camión con váteres químicos, pero é que hai dereitos, Claro. Non hai árbores, nin lle hai podes pedir a alguén, efectivamente, necesidades. ti non lle vas a dicir a alguén vai detrás dunha árbore, non? Verdade. Entón, bueno, pois cousas sorprendentes son parte da profesión de moita xente. E eu creo que tamén é bonito descubrir esas cousas, ou como é unha rodaxe, non? Ou como, por exemplo, o tema das... cando fan unha rodaxe, todo o que sae é de ficción, non? Os viandantes, sí. os coches, absolutamente todo. Entón, esa rúa hai que baleirala, hai que pedir un lugar, hai que pedir permisos. Aí está, o concello que che quite os coches dali, non? Entón, bueno, pues todo eso sai neste libro. Eu lembro unha vez que estaba a miña parella rodando en Madrid unha serie con Coronado que estivo moito tempo nun sitio. En Madrid, por norma, cada 2 días hai que mudala de sitio, pero pode ser polas mesmas rúas. Claro, porque senón, ti os veciños quitaslle do sitio ata onde tirar o lixo, porque non pode estar ali pola serie, non? Ou apagas o verde as cruces verdes das farmacias, porque en cámara pois son chute de luz. Entón, a xente empezou dicindo Coronado, Coronado, unha foto, Coronado, e acabou dicindo Coronado, marcha a túa casa, non? Entón, claro, é bonito coñecer outra realidade das cousas, non? Ahora cando vexe unha serie e haxa unha farmacia, direis, sabes que non se... Claro, esas luces non son as normais, non? Un mundo maravilloso, hai algo da túa parte xornalística aquí? O que hai xornalístico no libro é, eu creo que a maneira na que traballo, non? Sí. Por exemplo, a bomba. Eu noutro libro tiven que facer unha momia, pois estiven traballando con un forense para que me explicase ben todo, sei que como facelo, como matar a persoa, como liquidala, como todo. Aquí sei facer unha bomba. Entón, cunha persoa que ten unha pirotecnia e se dedica ás bombas do ben e da alegría das luces, pois esta mesma persoa podería facelo para o mal. Efectivamente. Entón, chego a tal detalle de necesidade de saber as cousas que creo que ten que ver ca parte xornalística nosa, non? Pero vamos a ver, isto canto pesa? O sea, isto alguén pode trasladalo, non? E chamar cada día pois cunha cousa desas, unha dúbida nova, que o mellor no libro nin sequera sae, pero eu quería sabela, non? Bueno, pois ata aí chegamos, a parte xornalística. A parte xornalística, literatura infantil, juvenil, adultos, joder, 18 libros, María. Ou máis, xa non sei, si por aí andan. A verdade é que nunca as contei, sí, porque eu que sei, é unha necesidade de contar cousas, sabes? Eu realmente creas un mundo, é moi bonito, o sea, ti creas eso. Cando vas a presentar a novela ou ao clubs de lectura que a xente leu, falanche como se existiran Merceditas. É que unha dime, Merceditas é un personaxe que queda para sempre contigo, non? Que é esa bella cabreada. Entón, eso é tan bonito que cho digan. O sea, imaginar que Merceditas existe ou existiu. Cando faz para rapaces, a veces dinche, bueno, e que pasa con tal personaxe? E ti quedas mirando e dixlle, pero que non existe, que o inventei eu, non? O sea, realmente é moi bonito ver que es capaz de crear un mundo e meter a outra xente aí dentro. Que convirtes en real, claro. Prácticamente. É distinto escribir para un público que para outro? Sí. É diferente. Sí. Nin mellor nin peor, entendo. Non, mira, é unha cousa que me cabreaba a mí moito como Merceditas, non? É que cando saquei a primeira novela de adultos, os da prensa, os compañeiros, decíame, home, por fin deches o salto. Non é un salto. Non é un salto a un sitio, non tes que saltar a ningún lado, o sea, non é mellor, é diferente. Entón, eu quedaría tan pancha, tan tranquila e tan realizada se só fixese sempre infantil e juvenil. O que pasa é que un día apareceu unha historia na miña cabeza que xa non era para rapaces, non? Neste libro sae unha persoa que practica o bondage, non pode ser para rapaces, claro. Non? Pero ás veces os libros, os que escribo para infantil e juvenil, sí son para adultos. Hai unha serie na que eu estou na editorial, unha colección na editorial Siruela que pon ali de 0 a 99 anos. En Galicia teñen de 0 a 115, non? Sí.
Pero o certo é que ti, si lees ese libro e és unha persoa adulta, un libro infantil, como cando ves unha película para a familia, non, para todos os públicos, ti fas unha lectura e un rapaz que pode ver esa película para todos os públicos fai outra. Ten niveis de lectura, sí. pero podes lelo, non? Vale, non a inversa. Claro, non a inversa. Traducida a moitos idiomas. Isto quere decir sinónimo de éxito. Sí. Cando se solicita traducir, cando hai máis alá do plantel que se presenta, non? A localidade concreta. Sí. Pero os teus libros andan por aí polo mundo. Sí, andan por... Mira, a ver, así idiomas están algúns, o sea, en polaco, portugués, todos en galego, en castelán, en catalán algúns, casi todos, moitos. En euskera non teño ningún. Que pasa? Non sei. É cuestión das axentes ou de... Pero despois en italiano, en filipino, en chino, en... non sei, en portugués xa dixen. En varios idiomas, non todos, algúns. Pero fíxate, o libro que teño máis traducido teño Os pés perfectos, que é infantil, de Calandraca. Calandraca traballa moi ben esas cousas nas feiras, e é un libro que vai dos pés. O sea, ao final, claro, os pés son universais, non? Sempre me fixo coña que o libro que teño máis traducido vai dos pés. Contache canto che medran as uñas, por que tes un pé dereito e un pé esquerdo, por que cheiran os pés, e que cheiran aquí e cheiran en Rusia, non? Entón, pois é moi gracioso. Douseche polos pés? Sí, porque eu tamén fixen bioloxía antes, e gústame falar desas cousas, de por que nós temos un dedo gordo. Sabes por que temos un dedo gordo? É do equilibrio. Hai un que mantén o equilibrio máis que o resto. Efectivamente, porque andamos en dúas patas. Entón, precisamos que o noso peso se distribúa dunha maneira que no centro vaya máis peso. Se tivésemos os dous dedos gordos iguais, imagínate que unha man e a outra ten o dedo gordo no mesmo lado, non? Pero están no centro. Claro, pois é para equilibrarnos, para pesar máis no medio. Tamén incluímos perder os dedos de... Non creo, o paso dos milenios. Eu aí non cheguei, eso non sei, pero temos diferente forma dos dedos, ou temos o polgar máis abaixo na man e nos pés, non? O polgar do pé está a mesma altura que os demais. Na man está retraído para baixo. E podes opoñer, porque ti agarras, e co pé non agarras, os monos se agarran. Bueno, hai cousas moi bonitas. Que hai terminacións. Terminacións, cando dan que para calmar o dor de cabeza, pum, aquí, neste... E sobre todo eso, que a man está preparada para amarrar algo, pero o pé para andar. En cambio, nos monos non están preparados para andar, poden agarrar cos pés, e nós non? Bueno, é moi bonito de pensalo. O máis traducido de María. O máis traducido, fíxate. Sí, é curioso. Bueno, continúas facendo tele, continúas no ámbito cultural, moi vencellado ao ámbito cultural, dende hai tempo. Pois sí. Un concurso que ti presentabas, hai 1400 anos. Sí, claro, é que van pasando os anos e vamos facendo currículum. Vencellada sempre ao mundo da cultura, ou falamos aquí sempre pois con persoas que forman parte da cultura, tanto cultural como literaria, como de series, como de actores, incluso tamén institucionais, conselleiro de cultura, que estamos vivindo un momento cultural que eu non sei se o percibes, e ti que podes botar memoria para atrás, non para adiante, pero estamos vivindo un momento de selo importante. Moi importante. Eu penso que por varias razóns. Unha, porque temos moito talento desenvolvido, temos as ferramentas para desenvolvernos, e outra porque lle perdemos o medo ao mundo, verdad? Ou seja, eu creo... Estamos aí como esquinados, como con medo, como pero Madrid. Cando ti tes as ferramentas e te envalentonas e te formas, e podes sair en iguais condicións, chegas e non es menos que ninguén, non? Entón, eu creo que podes pelexar as cousas e estar a altura. Sabes que eu presento Zigzag na Televisión de Galicia? Eu sempre digo que ver o Zigzag é un chute de sair dicindo, vaya país temos. Porque hai tanta xente que fai tantas cousas impresionantes na cultura, en todos os paus, que carai, o sea, é que somos un valor, Pero falando de series, falando apostando polo galego, moito deso en galego. Entrevistei outro día a uns cativos de Tentáculo Rock que gañaron un concurso da Deputación, que teñen 11 anos, son 4 compoñentes e cantan en galego porque a lingua súa e a lingua que escoitan a xente como de Rapans, como Novelouro. E automáticamente outro grupo, somos de non sei onde, temos 13 anos, tamén cantamos e interpretamos en galego porque
Vamos, que hai canteira Claro, tamén. sí, e chegas aos sitios, mira, teño unha cartiña, a veces gardo algunha cousa, non? Fun a un instituto a Madrid a primeiros de ano, entón un rapaz fixo unha carta, un rapaz xa de 13, 14, non? E poñía fora para la escritora gallega, non? Facía moita gracia, a escritora gallega. Entón, eu son a escritora gallega, encántame selo. O sea, saben que os meus libros naceron en galego, están traducidos ao castelán e véndense as dúas versións, non? E chegas ali e ves contando que ti escribes originalmente en galego. É algo moi bonito, non? Para contalo fora tamén e para presumir diso. Non é doado, é cada vez menos, porque ti saes máis cara ás editoriais de fora. Sí, claro. Teñen que, se ti presentas un original, pois teñen que facer un informe de lectura, encargarlo a alguén se non lee en galego, teñen que traducirte, ás veces o traductor descontancho da túa parte, eso pode pasar, non sempre, a mí non, pero bueno, que realmente é unha aposta que faz e unha aposta importante, necesaria, non? Tamén lin que faz unha lectura do mundo actual no que vivimos, como xornalista, como pois eso, unha muller culta, unha muller que escribe e demais, unha lectura bastante real do que acontece tanto no mundo como nas redes, como estamos vivindo unha época, aqueles que temos xa unha serie de anos, que tamén tiñamos as nosas historias, non había redes sociais, pero isto das redes está desenvolvendo todo a pior, a crispación a pior, todo... Non a pior, pero... hai que ter cuidado con elas, non? Hai que saber manexalas. Mira, eu teño 2 fillos que se levan 10 anos, non? Teñen feitos estas... Oxe, a miña filla fai 27. Pues, e o neno da 17 naceron todos cunha semana de diferencia, a miña nai acaba de facer os 97, todos en 7. Bueno, entón, eu noto entre eles, con esa idade, unha fenda. Ela viviu as redes, non? El está vorazmente. O que pasa é que os meus son moi peculiares e están pouco metidos, non? Pero saben o que hai, controlan perfectamente. Pero que pasa? Que eu a veces penso, se eu estivese con 17 anos no mundo que están eles, que horror. Entón, eu utilizo as redes para beneficiarme cos meus libros. Promo, non? Pero un rapaz de 17 anos que non ten o desenvolvemento, non ten as ferramentas, a experiencia que temos nós, paréceme tremendo e perigosísimo no que están metidos e os expostos que están a ter unha foto mala, a subir algo de outra persoa, a que o suban de ti, a insultarte, a facer bullying, a un montón de cousas moi perigosas, non? Habría que regularlo de algún xeito. Está o ben e o mal, pero logo está a experiencia e ese é o problema, non? Para min. En fin, complicado, Pero complicado. Si nos pillos maiores, imagínate os rapaces, non? Bueno, se a nos costa a veces deixar de mirar memes, pois imagínate a un rapaz que o tempo na cabeza deles é distinto. Pero que as diferentes xeracións sempre son así, Sí. Ti non entendes, que isto está de moda, papá. E todas as xeracións tiveron o seu perigo, non? Ti lembra nos 80, pois a xente devorada pola droga, con pouca información sobre ela, non? Claro, agora tes máis información deso, agora están as redes, sempre hai un perigo distinto, pero, bueno, este é o perigo que nos tocou. A droga do século XXI, as redes. Efectivamente, sí. Totalmente. María, vou deixar que vayas á presentación. Poderíamos seguir falando, porque somos de falar. Temos aí unha laretada. Este libro, en calquera recuncho, onde vendan libros, está Las malas ideas en castelán, As malas ideas en galego. Cando unha escritora, neste caso, presenta un libro, xa está con outro. Sí. Estou moi no comezo. Sí, con outros na cabeza, con un empezado. Estou neste momento. Sí, e con 2 entregados. O sea que pouco a pouco. Bueno, eso é que nos alegra, que che vayan ben as cousas e que estes libros que nacen dende pois eso, na soidade, que ao final se compartan, non? Que isto é a profesión que temos tamén, que non sabes canta xente aí do outro lado, non sabes canta xente vai estar, é sempre non risco, pero sempre esas bolboretas no estómago cando sacas algo así. E se me permites contar unha cousa moi rápida, os libros son moi parecidos á radio. Eu fixen radio, fixen tele, escribín e asemello moito a radio cos libros. Prefires tele? Non,
Dame ¿no? igual, Dame igual, depende. Eu quero Digo, ter un entre radio e tele, Eu non- quero ter non un bo así. formato. Sí. Encántame a tele, eu sinto un animal Sí. moi televisivo, non? Pero a radio tamén a disfruto moitísimo. Pero o que se parece na escrita, sabes que é? Sí. Que ti fas un libro e cada un lee esa historia coa súa particularidade da vida. O sea, non é o mismo Elías porque lévalo a túa vida. Na radio hai unha parte tamén de construción, están te imaginando, están te vendo, Eso están é verdad, claro, e entón é máis íntimo. Agora coas redes... Sí, bueno, xa, pero é máis íntima Pero é a verdad. radio e a Antes escritura que a ibas tele. creando unha imaxe Sí. que pasa coa lectura, E non é pasa máis coa tele. amiga É desa verdad, persoa, é verdad, máis é amiga, verdad. moito máis, sí, sí. É verdad. Pois que para os seguintes Veña. xa tes aquí unha silla para falar e para conversar das seguintes novelas que vayan chegando. Parabéns, vale, por o... Un disfrute falar na radio. Nada, que atopámonos pronto seguro. Veña, graciñas. María Conti. Sola Roche con nós, Solaciña.